Este luns, no Centro Comercial Pontiñas, levouse a cabo a presentación da exposición do tallista cruceño José Sesto. O director xerente do centro destacou a importancia destas obras. Resaltar la categoría de las obras que tenemos aquí a nuestra disposición, a nuestra vista. Esta exposición estará prácticamente un mes para que quien quiera acercarse al centro comercial, al Fórum de CAE, local 23, se pueda disfrutar de esta obra. Ricardo Couto puntualizou a beleza e o traballo do tallista cruceño. No Salvador e Maiseu descubrimos a José Sesto entre as pedras medievales dos pendellos, na Golada, e pareceu-nos moi interesante o seu traballo. Recordábamos realmente outro gran tallista que é daqui da zona, que é Presas. Descubrimos tamén que despois Presas foi o seu maestro. Sin duda, casi eu penso que de algunhas maneiras ás veces os discípulos superan os maestros, e creo que a obra de José Sesto é moi bonita, moi ben feita, moi detallista, minuciosa, e ben traballada, con moito gusto, e creo que realmente é un exponente dos bons tallistas que hai na zona. Penso tamén que naturalmente merecía ser exposta aquí, e este é un traballo máis, unha labor máis do Fórum de CAE, desta aula de cultura do Centro Comercial Pontiñas, que pretende promover a todos os artistas da zona. Realmente a obra é preciosa, é magnífica, ela é capaz de tallar a madeira, moldear o barro e facer verdadeiras artistadas do que é dentro do mármol e a pedra, que son materiais nobles e moi importantes dentro daqui. José Sesto agradeceu poder expoñer a súa obra en Lalín e recordou ao seu maestro. Tamén teño que dar as gracias ao Concello de Lalín, que prácticamente foi a miña cuna, onde aprendín a tallar. E gracias a eles, pois, estou un bo maestro, con Manuel Presas, estuve aí 5 anos e aprendín a tallar a madeira. Despois é como un gusanillo, quería aprender na pedra. E da pedra empezamos no mármol, porque unha cosa tira por outra. Xa saben, poderán desfrutar desta exposición no Centro Comercial Pontiñas aproximadamente un mes.